Vedes que estamos na busca da hortaliza ou a froita máis grande de toda Galicia e ollo o candidato de hoxe, unha cabaza que pesa máis de 60 kilos, un novo récord que chega dende Arzúa. Compañeiros, estamos na aldea do Rial, en Pantiñobre, en Arzúa, porque hai un bello coñecido do programa que asegura que ten unhas cabazas de 70 kilos. Iso quero velo eu. Que tal, Agustín, como estamos? Moi ben. Xa vexo que tes aquí bo especime, Bueno, pois este ano foron bastante boas. Régalas ou... Pois esta nin foron regadas. Nada. Saliron, bueno, o sitio tamén será que é bo terreno e vailles ben. E xa estivemos en Arzúa esta semana con unha señora que tamén tiña en Santo Estevo do Campo, que tiña unhas cabazas grandes. A máis grande era de 25 kilos, vais meter unha goleada, eu creo, Bueno, pois Vais meter... aquí é... Para que chega o pan. Hola. Aí o marca. 33,5. Xa gañaches por goleada, rexabas en cabeza. Pero unha cabaza non está mal, Esta é un pouquiño máis pequena, pero está aí no peso, 32,900, Esta gustoume, Agustín. Non hai báscula que poida con esta cabaza. Pon full, que está cheo, peso. Escoitade. De tanto que pesa, compañeiros, dá erro, O máximo que dá esta báscula son 40 kilos. Está dando erro, así que esta cabaza pesa polo menos máis de 40 kilos. Hai nos máis grandes, Estásme dicindo, Agustín, que esta cabaza que está rompendo a báscula de tanto que pesa é das pequenas, que ainda estes máis grandes? Si, é das pequenas, si. Esta é a cabaza que acabamos de pesar que nos deu erro na báscula. Pois fixadevos nestas dúas. Son casi 2 veces esta. Explícame que animalada é esta. Teño visto rodas de tractor máis pequenas que estas cabazas, Non temos báscula, Agustín, para pesalas. Eu peseinas con unha romana. Iso como facía o Bélix, cos menires, non? Teño que coller aquí no moco, juntar. E ti no outro ombro. A ver, a modo, que pesa? A modo, Vale, aguantan. Pero isto, ostras, que pon aí? 50... Está no 60 exacto, 61 ou 62. Compañeros, vou ter que baixar antes de que necesite unha baixa. Non hai dúbida, Aquí temos a marca, estos son 50, estos son 60, 62 kilos. 62 kilos, si. E isto non falla, Mi madriña, Agustín, Isto é Champions, Eu creo que vas gañar 1 millón de euros que dá o programa. A ver, non veñen mal, Podremos levar unha destas cabazas, Plato? Sin problema ningún. Sí. Bueno, compañeiros, marchamos por Plato.